qué así para...? Sí, Prevenidos. Cando saín de Soutelo, Os meus ollos eran fontes. Adiós montes de Sotelo, adiós Sotelo de Montes. Adiós montes de Sotelo, adiós Sotelo de Montes. Voces entrando no baile, voces entrando de risa. Antes que no baile sayas, has de suar la camisa. Antes que no baile sayas, has de suar la camisa. Ay la la la, ay la la la, ay la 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 la, ay la la la, ay la la la, ay la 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 la. y hay borballo pateado, Ai borballo pateado, se o queredes queredes, se non queredes deixalo. Se o queredes queredes, se non queredes deixalo. Uy, Arriba Morena. E unha bailiña lixeira, e unha bailiña lixeira. Non pensen que as tocadoras teñen as mans de madeira. Non pensen que as tocadoras teñen as mans de madeira. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Manoliño baila dreito, Manoliño baila dreito, na folía liña doxe non vin corpiño máis feito. Na folía liña doxe non vin corpiño máis feito. E aí ven o meu valentón, E aí ven o meu valentón, cunha corre de carballo atada e ao pantalón. Cunha corre de carballo atada e ao pantalón. Ai la la la, ai la la la,
serán, non me deixan ir a ele. Coitado do meu irmán, quen ha de ir bailar con ele. Benvidas a esta festa, saudo a toda a audiencia que veu ata Pontevedra a uns premios de referencia. E aquí vin, aquí cheguei, aquí me mandaron vir. Aquí está o meu corazón, se o querede recibir. Nestes premios Martín Codas seguro que non hai fallo e hoxe vaise valorar o voso grande traballo. Benvidos e benvidas. Así dá justo a rincar, Así dá maravilla. Eu son Xisco Feijó. E eu, Lupe Blanco. Benvidas e benvidos a esta... Hoxe rendemos homenaxe non só aos artistas, senón a unha longuísima tradición musical que nos xungue a todos e a todas. Nuns premios que van a estar aquí reflectidos da Martín Codas da música galega. Os premios Martín Codas nacen para recoñecer e valorar o traballo de músicas, de composicións, de producións que distribúen e divulgan a nosa maravillosa música galega. Son un tributo a Martín Codas, un dos grandes trovadores da nosa historia, que coas súas letras e as súas melodías soubo reflexar tan ben aqueles tempos e, sobre todo, o sentimento galego. Por suposto. Con estes premios, cada categoría que vai ser premiada representa a diversidade cultural musical da nosa terra, con estilos tan variados como o folk, o rock, as músicas de autor, as novas tendencias e as tendencias máis ou menos contemporáneas. En definitiva, música en galego, que é o espírito que nos define. É verdade, todo o que está dicindo é verdade. Pero eu creo que o primeiro de todo é agradecer a patrocinadores, a nosa organización de músicas ao vivo e, sobre todo, os músicos, as artistas, que, co voso esforzo e o voso traballo, facedes que a música galega soe en cada recuncho. Sen esquecernos, atención, sen esquecernos de todas e todos vós, da xentiña que estades hoxe aquí e nas vosas casas, que, grazas ao voso apoio, facedes que a música galega brile por todos os sitios. Imos xa cos premiados desta edición e que a festa comece. Fun ao baile a Pontevedra, dei volta polos torreiros. Se non foran os amores, non se daban os paseos. Eso é. Vou falar dos Martín Codas, cheos de creatividade, que viva sempre o noso, viva a nosa identidade. Adiante! Imos de dar paso á primeira entregadora. A primeira das nosas entregadoras, moitas grazas, trátase de Noemí Vázquez. Da Arca da Noé. Un Grande aplauso, aplauso por favor. para ela. Opa. Ola, boa noite a todas ou boa tarde. Eu veño da Limia, ali pola mañá tiñamos néboa, agora vai bastante máis calor aquí. Esta é a Festa da Música, ímola disfrutar,
E antes de nada, quero vos contar unha cousa que creo que ninguén daqui, ou espero que se esqueza, que en Gaza hai un xenocidio e que se chega por aquí Altri... Si Altri se chega por aquí vai contaminar moito, entón espero que todas e todas as que estamos aquí que o saibamos, non? É importante non esquecernos disto. E agora, para ser o máis breve posible, porque isto dura moito, vou comezar coa categoría de Metal e Heavy. Entón, os proxectos finalistas nesta categoría son... Brutal. Citicia. Acouga. Vale, entón o proxecto premiado é Brutal. Non contábamos con isto, eh? De todas formas, tiña por aquí un papeliño moi breve. Unha aperta primeiro a Citicia Acouga por ter merecido estar aquí arriba tamén. Graciñas a Martin Kodax, a organización Músicas ao Vivo e toda a xente que traballa arreo para que estes premios sigan adiante. Brutal ven de Brutal Distracción, ven da raíz, así que Javiño, Lute, Rocho, Nolo, Eloi, se estamos aquí gracias a vos. Tamén a estes 4 tipos que teño detrás, quero vos cabróns. Tamén a todos os que pasaron en algún momento por Brutal, Adrián Costal, Archer, Xulia e Aitor, son parte da nosa familia. Queremos dedicar todo este premio á xente que traballou e traballa con nós na nosa discografía, o noso técnico de son, Xito, a Zoilo, que é o noso produtor, e tamén a Diego polo traballazo ca máster do disco, e a todos os que traballaron nos videoclips, Nolito to Nowhere, Dark Memories, Photography, Cata, Sara, Alberto, Lucía e Guille. Moi importante tamén as nosas familias por sacrificar o máis importante que é o tempo para deixarnos facer o que máis nos gusta. E despois, grazas tamén a todas as bandas grandes e pequenas e as salas grandes e pequenas coas que tuvimos o honor de tocar. Temos unha cultura en Galicia increíble, temos as mellores bandas do mundo. Os festivais grandes son caralludos, pero onde se fai cultura nas salas pequenas, é que invitamos vos a ir ás salas pequenas. Sempre somos de Pontevedra e comprería preguntarse como é que en Pontevedra só hai unha sala de concertos que está a 3 kilómetros do centro. Larga vida ao tronco, un saludiño Miguel e Isa, se me escoitades. E invitamos tamén as administracións a apoiar a música e as bandas pequenas. Cando foi a pandemia salvamos Yokú e o ano seguinte non se acordaba ninguén de nós. Moitísimas gracias. Bueno, seguimos. Este premio faime ilusión dicir porque, gústame moito a canción de autora. Entón, os proxectos finalistas de canción de autora son para... Se me apuras, todo país e aldea, xa te espero de beita. A Pedreira. Non me gris, se me apuras, todo país e aldea. Rocío Caamaño. Ti quedo mar me sai. Mili Bouzón.
pedreira. Arrimala ya escopeta y oloreiro. Miña nai di que non quere escopeteiros noeiro. Escribín algo antes de coller a furgoneta, por si as moscas. Principalmente quero dar as gracias a toda a equipa. É bastante grande, entón non podo nomear a todo o mundo da posta en escena, da coproducción, da produción, é moi larga. Entón eu quería brindar este lindo a figura a todas as autoras e autores que estades aquí, que vamos compoñendo a vida como podemos no noso gremio. Quería decirlle tamén aos compañeros de categoría que merecen eles estar aquí, merezo eu estar abaixo, e que iso, que en definitiva non é o importante. Quería tamén brindarllo a meus pais, porque é a primeira vez que viron como se fai un álbum completo, como se crea unha equipa completa, e tamén concretamente a unha persoa que me axuda todas as mañás sobre as 9 ou as 10 da mañá, que é Paula González de Nordesía. Levo 24 anos na música, vivindo e comendo da música exclusivamente, decirvos a xente nova que é posible, e dentro da miña motivación sempre foi ir poñendo pedriñas pequenas ou grandes, se fixera falta, para que quedaran cousas importantes no gremio. Unhas caíron, pero outras tamén as vexo firmes e estou moi contenta. Creo que independentemente do xénero, da clase, das formas de aprender ou da idade ou dos problemas de idaísmo que ten tamén a música, creo que a música é unha arte que é moi útil, que pode axudar a facer o ben, que este álbum basal a min costoume moitísimo curro, será por eso que está nominados min aquí aos Martín Codas. Grazas, por certo, por levar tantos anos dándolle a isto, e aos premios da Academia. Entón, Basal creo que foi o álbum máis importante da miña vida, e pola atención aos cuidados, porque a comunidade das montañas dali do norte e do mar Cantábrico me axudaron, porque a Basal fai a atención a unha honra á lingua galega, que é o noso idioma onde nós somos poetas, filósofos, e que, ademais, os galegos e as galegas, por certo, lembremos que levamos moitos anos compoñendo cancións, pero moitos anos. É unha atención á discapacidade e á vulnerabilidade, e que tamén todas e todos somos discapacitados en algo, en algún momento das nosas vidas, e é unha atención sobre todo á protección do mar, á protección da terra, á protección do noso alimento e da nosa aldea. Porque unha vez que toquei na Sigal, en París, un home galego moi listo díxome: agora que tocaches aquí, cando volvas ao teu país, Galiza, dille que nos van a roubar absolutamente todo. Entón, cuidémolo moito, que a saúde individual vai ao pé da nosa saúde colectiva. Grazas. Agora seguimos os proxectos finalistas na categoría de blues, funk e soul. Son... Contaba que eras un El Salvador y aquel Ayo Negro. tú me das razón, eres un cobarde, maldito traidor. Víctor Aneiros. Elena Egea. E o proxecto premiado é Elena Egea.
Vou a dar a despedida, vou a dar a derradeira. Ai, que vivan os presentes e que viva el NGA. Ai, que vivan os presentes e que viva el NGA. Bueno, moitísimas grazas. Eu non preparei ningún papel, pero serei breve. Nada, grazas pois a toda a miña banda co que comecei isto agora, que dos están aquí representando, Pucho e Nico. Grazas a miña familia, a xente que nos votou e a todo o mundo que está apoiando os proxectos emerxentes, a todo o mundo que está apoiando este proxecto conmigo, aos nosos amigos que están aquí tamén. A última vez que estiven, que lembro con máis memoria neste sitio, no Pazo da Cultura, foi na miña graduación, hai 10 anos, de bachiller. E foi a primeira vez que cantei aquí, eu con micro e cun piano solo. Pois agora estar aquí dame moitísima emoción, así que nada, solo quero agradecer a eso, a todos os compañeiros da categoría, que ademais son colegas. E nada, non quero que poidan engadir nada máis porque estou genuinamente nerviosa e sorprendida. Grazas a Ilá, que tamén teño compañeros aquí. E nada, moitísimas grazas á organización e aos premios Martín Codax e a Músicas ao Vivos, que grazas a todos os técnicos, ao meu produtor, a Juan de Dios, que aí estivo apoiando tamén este proxecto. E nada, grazas. Vale, e esta é a última que me toca a min. Os proxectos finalistas na categoría de electrónica son... Rus. Lontreira. Rumia. E o proxecto premiado é Rumia. Canta aquí, canta La Habana, canta aquí, canta La Habana. Meu Deus, eu non estaba á espera. Moitas grazas. Recibir este premio é unha honra. Quería agradecer a todo o público que votou, aos socios de Músicas en Vivo e aos meus compañeiros músicos que están aquí comigo, que estamos no medio da xira, Denis Graña e Guillén Jovaní, e ao meu produtor, Manuel Colmenero, ao meu equipo, Patricia Ferro, Nacho Gamboa, Adrián Seijas e Rod Matos. E quería pedir un aplauso para os meus compañeiros de categoría, que son increíveis. E a verdade é que recibir este premio é un impulso para continuar a loitar nunha industria que é tan dura e complicada como a industria musical. Moitas grazas. Aí estaba aí Pocarou. Maruxiña, anda lixiriña que vou pra usar.
cheos de Castelao e lema e arte, dando luz e alegría. Pintor de corazón forte, defendeu con valentía a nosa lingua e dereitos con grande sabedoría. Galicia vai no seu peito un soño que nunca esgota, Castelao e lema e arte, na terra un faro que flota. Que cousa bonita. Pois aquí temos un dos estilos musicais pertencentes á nosa tradición, dos máis senlleiros, dos máis antigos, e dos que abranguen máis perspectiva, porque podería ser canción de autor. Podería, sí. Podería ser canción urbana, como rap, etcétera, etcétera. Podería ser folk, podería ser tradicional. Tú crees que eu podería regueifar? Eu creo que ti serías un bo regueifeiro. Hai E que a xentiña ensaiar. que anda por aquí creo que tamén, Creo que tamén sería bo Claro, regueifeiro. son máis de cantigas, de saber cantigas soltas, pero xa saben las armadas. Bueno, Non de crealas na hora. Eu, si queres, douvos unhas pautas. Por favor. Ademais, como entendida na materia, ata vos podo dar o Celga 4 de regueifa. Sí, sí, Celga 4 de regueifa, sí. Pois vamos con eso, porque eu estou disposto a intentalo e a que todo o público esta noite nos axudedes a montar unha regueifa para o momento. Bueno, a ver, eu Como se fai? os milagres non os domino, son No. regueifeira. Pero, por exemplo, o primeiro que hai que ter é unha melodía, non? Unha melodía, vamos? Con Veña, melodía. a ver, zanfonista aí. Mira que maravilla. Tedes que repetir, Tarariroriroriro. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Tarariroriroraro. Tarariroriroriro. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Tarariroriroraro. Que ben sona Entón, isto, témolo. Notase que aquí hai xente que sabe do tema, Pero repetímolo enteiro. Repetímolo enteira, veña, vai. Unha, dúas, tres. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Tarariroriroriro. Tarariroriroraro. Perfecto. Maravilloso. Logo sabemos que hai unha regla que te chama contache. Bueno, non me seas ansias. A ver, pouco a pouco. Primeiro, xa temos a melodía. Agora, xa sabes, cales son os versos que riman? Bueno, eso como en todas as cantigas, as cuartetas son octosílabos e riman o segundo co cuarto. Mi madriña, que alumno aventaxado. Segundo e o cuarto. Vale, Heptasílabos e acaban aguda. Cal é o verso máis importante? Ti cal crees que é o verso que nós empezamos a pensar? Eu coido que o último, a resolución. Moi ben, que listiño me saiu, Moi ben, o último. Entón eu vou vos a dar... Como lle chamabas o pé? Pé forzado, chamase. O pé forzado, Vale, chamas o en último regueifa. verso é o pé forzado. Eu vou a dar 3 finais. 3 finais. E tedes que escoller, vale? Eu teño 6. Sí. O primeiro vai a ser Iso ata o ve un cego. Repetido con nós. Iso ata o ve un cego. Vale. O seguinte vai a ser Sempre música en galego. Sempre música en galego. E o terceiro vai ser Cos de Altri non navego. Cos de Altri non navego. Justoulles, estes. Agora hai que escoller, Hai que escoller. Se cadra... Temos que escoller dous. O que vexo é que as tres teñen unha rima e hai que poñer un no pé forzado, de último. Exacto. De último, e logo o outro poñelo de segundo, para que xa vayan cargando, non? Moi ben, perfecto. Cal poñería desde último, que sería a mensaxe final? Téñeno claro, Téñeno claro. Cos de Altri non navego? Cos de Altri non navego. Pois repetide. Cos de Altri non navego. Vale. Entón, agora hai que forzar o segundo. Vale, e o segundo cal escollemos?
Iso atobe un cego ou sempre música en galego? Pois xa O temos. público é soberano. Entón cantaríamola. 1, 2, 3. Tarariroriroriro, sempre música en galego. Tarariroriroriro, cos de altri non navego. Moi ben. Bueno, e agora quedan os outros dous, que hai que armalos libremente. Agora quedannos os versos libres. Empezamos polo primeiro. Veña, que dicimos? Pois axudádenos. Hai que poñer un verso octosílabo para introducir... A ver, quen arrincaría? Alguén que teña algunha opción por aí? Ai, ai. Aí temos. Saliu un de Bergantiños. Moi ben, moi ben. Vou no decir ben clariño. Sempre música en galego. Vou no decir ben clariño. Sempre música en galego. Tararirarirarira, cos de altri non navego. Veña. Faltanos o terceiro. Terceiro aí. Axudádenos. Enlazamos aí, a ver. Si queremos telo Celga 4, B2 ou que queirades de regueifa, hai que se poñer. E estamos entre músicos e músicas. A ver, a ver. Autores, autrices. Se me tiran merda ao mar, pois porque non? Ai, que boa, que boa, xa Se me está. tiran merda ao mar. Como era esa primeira? Vou no dicir ben clariño. Aí, moi ben, veña, arrancamos aí. 1, 2, 3. Vou no dicir ben clariño, sempre música en galego. Se tiramos merda ao mar, cos de altri non navego. Outra vez. Vou no dicir ben clariño, sempre música en galego. Se tiramos merda ao mar, cos de altri non navego. Pois un aplauso. Celga 4 de regueifa para todo o mundo, Celga 4 de regueifa. Que che parece se continuamos? Continuamos e imos vos presentar a outra dos entregadores desta noite. El é... Alfonso Esqui. Damoslle paso. Madre mía, qué nervios. Yo venía aquí a entregar un premio y al llegar aquí me dijeron que tenía que entregar 4. Entonces ahora mismo tengo el guión que no hice completamente esbozado. Opa, sabía que se me iba a olvidar algo. Entonces, ¿cómo? Dime. Estoy muy nervioso. Bueno, escoítaseme ben, ¿non? Escoítaseme ben? Vale, pois un forte aplauso para o técnico de son. Bravo. Se me mira ben, un forte aplauso para o técnico de luces, para o técnico de monitores. Fiando isto, quería reivindicar porque nuns premios da música non hai premios para os técnicos de son, os técnicos de luces, etc. Eu deixo esa perla aí, nada máis. Fiando, falando dos macrofestivais, esa noticia que, bueno, eu xa algo me temía, pero, bueno, é bastante triste, non? Como un fondo de inversión con intereses nun conflito bélico desigual, pois digamos, como subvencionado con cartos públicos. Eu, ao mellor, se fago autocrítica, seguramente levarei algo que, vale, o sea, pois iso resulta que ven de Israel ou ten relación con Israel, vale, eso é unha cuestión persoal. Ahora ben, que iso se faga con cartos públicos, penso que non é correcto. Ahora, cada un que faga o que queira. Por favor, apoiar a canteira, por favor, encher as salas de concertos, por favor, acudido a concertos, consumir de música, comprar de discos, comprar de camisetas, porque realmente creo que o sector o precisa. Eu creo que está. Ah, bueno. Saco de lúa, sí, papá está saliendo en la tele. E nada. Entón, os nominados nas categorías rock e punk son... Loita Amada. O John Deere. Matt Martin Trio.
E o proxecto destacado en galego de rock e punk é para os John Dirís. Arriba, arro baixo. Ai, que non hai que apote un punto. Boas tardes, noites. Vou poñer a chuleta por si acaso. Pero, bueno, hai algo máis de 20 anos. Aquí a Raíces a mí ocorreusenos que era boa idea ter un grupo. Aquí estamos. Con Xermán e con Marcos, os 4 mesmos amigos desde o principio. E ata aquí. E, bueno, Vanessa, que é a sexta cantante que temos. Non pregunteres por eso, Ben, este proxecto que hoxe presentamos aquí, o Círculo das Formigas, naceu en pleno confinamento, nunha época na que estábamos sen vocalista, e como non había máis que facer, pois dixemos, vamos a darlle aquí unha volta a esta idea, e empezamos a darlle, aos poucos xa se agregou Vanessa, e ocorreusenos facer un disco de rock sinfónico progresivo en galego. Por certo, ese galego que parece ser que nas altas esferas da Unión Europea non importa demasiado. Como podedes ver, eran todo ingredientes para un éxito comercial asegurado. Para estar petándolo en todos os festis do verán, bueno, a topísimo. Que, por certo, xente dos festis, se queredes chamar, hola. Ben, entón, temos que agradecer moito a toda a xente que nos votou, o xurado, a organización dos premios e a toda a xente que colaborou connosco neste disco para que isto fora posible. Temos que agradecerlle a Manolo Rivas, a Brais García polas locucións que fixeron no disco, a Miriam Rodríguez polo material audiovisual que proxectamos nos concertos, a Quique Marín por prestarnos o espazo no que fixamos a presentación do disco e por facernos de técnico de son tamén, a Berto Cardona que fixo un maravilloso traballo coas portadas e os debuxos do disco e a Manu Lucas por facernos un vídeo resumo. E ben, para rematar, os John Ders, en todo o noso percorrido, sempre fomos un grupo que defendeu os nosos proxectos desde a humildade. Sempre na nosa lingua e sen estridencias. Os John Ders non somos divas, pero somos valentes e poderosas para denunciar os holocaustos, o terrorismo ambiental e a maravillosa política lingüística da Xunta de Galicia que fai que o galego por primeira vez sexa o segundo idioma de Galicia. Así que, Palestina libre, altri non, e queremos galego. Por favor, un aplauso fortísimo tamén para os compañeros de nominación que o merecen moitísimo tamén.
Bueno, non sei sabedes, os que me coñecen saben que eu son de Bueu, non? Entón, eu o recordo que teño sempre cando viñamos a Pontevedra de compras de facer este xesto. Era porque apestaba a ría, cheiraba merda. Inda ahora cheira. E iso queren facer no Ulloa. Entón, non sei. A verdade, parece que non aprendemos. Bueno, e os nominados nos proxectos de música urbana son Amoevo, Hugo Pesteta, Nadia González, bueno, o premiado ou premiada no proxecto destacado en galego de músicas urbanas é Nadia González. Bueno, real non teño nada preparado porque estaba, literal, vindo aquí a emborracharme, así que o primeiro quero dar grazas ao xurado porque eu viña sentíndome gañadora de casa por tremendo xurado que te recoñeza o traballo, me parece impresionante. Isto é unha sorpresa que flipas. Entón, bueno, estou mega nerviosa, pero o primeiro que quería agradecer era pois a miña familia e a toda a miña equipa que están hoxe aquí facendo un ruido que flipas, como podedes ver. Así que moitas gracias a eles, a Marta, a Luci, que suben comigo a todos os escenarios e que xestionan todos os meus nervios, que non son poucos. Bueno, nun contexto como que estamos, como falaron todos os meus compañeiros e como creo que todos temos en mente nestes días, non? Grazas a noticia de Javi no salto que destapou certas cousas que puxo sobre a mesa, cousas que había que pôr, non? Creo que neste contexto é importante que nos preguntemos que papel temos nós, non? Non está, o sea, quero dicir, está genial posicionarse, e fixémolo, estamos dando ese primeiro paso, pero creo que urxe construir alternativas porque cando todos nos instan a que nos metamos nos circuitos dos macrofestivais, que aporta que temos para poder vivir desto, que non sei que non sei canto, eu creo que podemos construir as nosas propias alternativas para poder vivir desto sen ter que pasar por ese aro. Así que gracias a toda esa xente que se posiciona, que berra Altrinón, que berra Palestina Libre, gracias a todos vos por este momentazo. Sai outra vez o tema este dos macrofestivais. Recomendo un libro dun periodista que se chama Nando Cruz, que se titula Macrofestivais o el agujero negro de la música. Aí lo dejo, pero ya, o sea, o título xa é bastante... En fin. Bueno, os proxectos destacados en galego de orquestas, grupos e música de verbena son... Son das tabernas. A banda da Valdivia. Que se pese a flor el millonario. Hay donativos na misa dos domingos. Portamonedas a todos los santos. Corazón galego. Los satélites. Corazón galego. Sempre sostén a terra sen deixar de mirar e proceder.
E o proxecto premiado en galego de orquestas, grupos e música de verbena é a Banda Balbina. Boa da la derradeira, boa da la despedida, que vivades todos vos, viva a Banda da Balbina. Que vivades todos vos, viva a Banda da Balbina. Eu non teño nada preparado de verdad, pero unha das miñas cualidades é a brevidade. Bueno, quero compartir o premio, darlle un abrazo grande aos compañeiros de Sons das Tabernas, porque fan unha labor moi grande levando a nosa música ás tabernas, que é onde temos que estar a maioría das veces. E, por suposto, é un honor enorme compartir con los satélites, porque eles foron os creadores da verbena en Galicia como se ve agora. Bueno, como se veía antes de que houbera solo dúas grandes, non? Eles trouxeron a verbena da que nos só nos nutrimos. Eu quero dicir que nos, a Banda da Balbina, levamos 16 anos xuntos, 16 anos os mismos componentes, que iso é moi difícil, moi difícil. Os que tedes bandas, os que formades partes de bandas, sabedelo. Facendo música en galego, facendo música en directo. Por iso eu tamén quero pedir que nos vindeiros premios Martín Coda se faga unha categoría que sea os técnicos de son, porque moitas veces, se non hai un bo equipo de son, se non hai unha persona, un profesional detrás, ti podes facer o que queiras, pero non se disfruta igual. E ao final, tamén dicir, eses grandes macroconcertos, non sei onde están, e nós nutrímonos das verbenas e do pobo. E de todos vós, gracias por votarnos, porque ao final ninguén vai pola rúa dicindo ostras, xa están aquí outra vez estes cantando en gallego. No, porque a música en galego non é unha imposición, nin siquiera é unha opción. É unha elección. E se ti conoces a Banda da Balbina é porque ti decidiches escoitala, e porque ti decidiches que podía formar parte das nosas festas. Un aplauso, por favor, para os compañeiros meus da Banda da Balbina. A sonaxe. E agora, se sobrou algo de tempo, voulles deixar decir algo, polo menos a un dos grandes comunicadores de Galicia. Cabrona, acordarnos tamén, claro, a min mólame estar con toda esta xente como finalistas nunha categoría como é música de verbena, facendo música propia, que sempre vamos ás festas e vemos moitas versións, que está moi ben, pero facendo música propia está moi ben, e considero que ten máis valor, e por iso pido un forte aplauso para o compañeiro de Silvia, que compón todas as cancións, que é Ramón Raíndo, e que traballa todo o ano por facer música propia, sexa cumbia, sexa pasodoble, sexa o que sexa. Entón, para min iso ten un valor, e acordarme evidentemente de todas as persoas que sin eles non somos nada, que acoden cada día a ver os nosos concertos, os vosos concertos, que nos descargan en streaming ou que nos consumen, en definitiva, porque sen o público non somos nada. Así que creo que falo en boca de todos que nos gustaría compartir este premio con todas as persoas que nos viñeron a ver unha vez en directo a Banda da Balbina. Así que moitas gracias. Bueno, o meu último premio. Quería dicir que eu tamén viña a emborracharme, pero o viño se que de Brique está superaguado, non sei. Me estaba bebendo, me sentía igual, xa non sei. Entón, os nominados ou nominadas na música clásica e contemporánea son... Juan Eiras. María Domínguez.
María Mendoza. E o proxecto destacado en galego de música clásica temporánea é para María Domínguez. Non chego. Ben, eu tamén sigo o club das persoas que non o teñen preparado, pero ben, quero agradecer aos meus compañeiros tamén de nomeamento, María Mendoza, Juan Eiras, isto tamén é voso. Por outro lado, bueno, este premio é un impulso a seguir traballando, a seguir bueno, impulsando a nosa carreira e facendo música e arte. Tamén quero bueno, agradecer este momento para dedicar isto aos meus amigos, miña familia, o meu pai por todos os bocatas a saída do conservatorio que tiña preparado, todas as viaxes que facía comigo para poder ir con diferentes profesores, por todas as viaxes, os seus valores, a súa educación. Por suposto, fixe unha pequena parada, pausa para dar vida, literalmente, fai uns meses, e isto pois é un impulso para seguir traballando tamén. Así que, nada, mil grazas. Pois continuamos, ya lo oímos. E toca o momento de presentarvos a quen está a facer as delicias de todos os nosos ouvidos con esta maravillosa música tradicional, pero tamén de autor. E con todos vos, e con todas vos, Ailá. E eu vou nos meter nun pequeno lío, porque voulles facer unha preguntiña. Vouche a facer a ti, Xan, pareceche ben? Co vosso permiso, sí? Pois mira, hai unha cousa que, porque, claro, aquí estamos a celebrar os premios da música galegos Martín Kodax, pero que é a música? Ti que crees? Como afecta nas nosas vidas, nas nosas entrañas, no noso espírito, a música? Vaya pregunta, Bueno, pois, para resumir, non? A música enchenos o espírito e enche a barriga. Como dicía aquel vello geiteiro, un músico ben comido e ben bebido aguanta moito tempo sin tocar. A ver, rapaces, tampouco podemos esquecer outra cousa que nos produce a música. Vos, cando ides aos concertos, que sodes? Mais de barra fixa ou de menear o esquelete? Sabes que pasa, Lupe? Que aquí o bailar ten unha cuestión. A música produce nos nosos corpos sensación de querernos mover. E cada un, pao que pagan, que baile como lle pete. Tamén é verdade, tamén é verdade. Cada un que baile como queira. Pois que che parece? Vamos a dicir á banda, veña, tocádenos algo rock. Algo rock pop algo ou rock. de What is Nice de Please and the Veña, Common Boys. algo rock. Ai, gustoume. Gustoume, vistedes? E agora que lle pedimos, Non esquetas que son as últimas tendencias. Son como unha jukebox, oíches, damos aí ao botón e veña. Ahora gustaríame música de autor. Veña, música de autor. Bueno,
Xa vistedes que ben se nos dá, que ben se nos dá. Decía unha señora de moita edad, cando eu lle preguntei, cando lle fun gravar, decía, cada un co que ten, ou baila mal ou baila ben. Pois eu, sabes o que che dixo? Eu que quero é bailar con unha nosa de aquí. Eu quero que nos toquen unha muñeira. Dádelle para eli. Veña, veña. Arrincamos, a ver. Canto aquí, canto na Habana, canto aquí, canto na Habana. ¡Estas zapatillas! Canto donde me da la gana. La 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 la. ¡Número correro! Qué bonitos puntos están, imposible que no tengan, es que ellos enseñarse. Ay la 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 la. Esto... Ay, por favor, cosa maravillosa. Cosa maravillosa. Da justo, da justo. Bailamos de todos os estilos. Oicho, espera que... Poporró. Agora tú acorada, agora xa non podo... Agora como presentámonos? Eu creo que o mellor é que vayamos descansar. Sí. E deixemos... Que pasen agora a nova entregadora. A nova entregadora. Maravillosas. Maravillosas. A Bouba Pandeiretas. As Vamos, Bouba. aplauso. Moi boa noite, efectivamente, aquí estamos las Bouba. Tería que dicir que estamos aquí tamén, porque este ano é certo que coas homenaxeadas das letras galegas pateamos todo o canto torreiro había e estaba por inventar. Parécenos genial. Esperamos que esta presenza se manteña no próximo ano, nos próximos anos. Porque imos ser moi breves, porque parece que xa está todo así moi coutado de tempo. A música tradicional non é unha moda, as pandreteiras non somos unha moda, amigas. Así que, longa vida a todas as tocadoras do país. Moi ben. Entón, imos empezar xa, que imos moi pilladas de tempo. E estes son as nominadas e nominados a Jazz e Músicas Improvisadas. Valentín Caamaño. Baldo Martínez Sexteto. Orquestra Galega de Liberación. E o premio vai para a Orquestra Galega de Liberación. Arriba que vamos. Bueno, nada, pois, pois a terceira parece que iba vencida. Xa dicíamos que se non gañábamos desta non nos presentábamos máis. Bueno, meu querido Baldo, meu mestre Baldo, que con 13 aniños tiña moita paciencia comigo co baixo eléctrico, corrixíndome as liñas de blues ali naquel cubículo no estudio Escola de Música, meu querido Baldo.
E o meu admirado camarada Valentín tamén, bueno, xa sabedes que isto é exactamente igual que en Suba, a cousa é que estamos vivos, estamos facendo unha música maravillosa, non? O proxecto da Orquestra Galega de Liberación naceu para un concerto hai 5 anos, estamos, pois eso, fascinados co que nos está sucedendo, solo nos trae alegrías, unha auténtica maravilla, a música é brutal, non sei cantas vidas necesitaríamos para poder disfrutar de todo o que nos trae a música. Somos xente moi afortunada os músicos. Temos moito máis poder do que pensamos. Nos o ano que ven fai 18 anos músicas ao vivo e eu tive a sorte, o privilexio, e algún dos que estamos aquí no escenario, de iniciar este proxecto. Porque igual como imos vellos, nós somos dunha xeración na que escoitamos aquilo de organízate e loita. Entonces, nós realmente aquilo tomámoslo ao pé da letra, non? Hoxe en día, que nos enchemos a boca de buscar culpas e de mirar para outro lado, eu penso que toca autocrítica. Toca dicir a todos os músicos deste país que vos sintades músicos ao 100%, dun xeito superprofesional e exitoso, ou ao 10%, todos os que vos sentides músicos, se non estades sendo parte da solución e que sodes parte importante do problema. E a solución, dende hai case 18 anos neste país, chamase músicas ao vivo. Non me refiro a pagar unha cuota ao ano, refírome a que é o sitio onde hai que estar. Se nos organizamos, se formamos parte das directivas, se acudimos ás asambleas, se facemos grupos de traballo, podemos dar a volta a este país como un calcetín. A música é líquida, a música é de todos, a música é unha expresión maravillosa e non ten danos colaterais. Entonces, de verdade, esta é a vosa casa. Temos que coller esta asociación e levála onde se merece. Gracias. Imos agora ca categoría Pop e Indie. Os proxectos nominados son... Mai. Tal como recordaba Zabala. Existía, morría pola mañá, vivía noite de día, con dúas lúas prendía, lo no alto ardía, sopraba vela escondida. Sabela. É o proxecto premiado, Sabela. Rimala ya, escopeta yo loureiro. Miña nai di que non quere escopeteiros loureiro. Dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, salada. Socorro. Vale, eu preparei algo no tren, porque lín o Google Calendar e poñía, por favor, que todos e todas preparen algo que despois faise moi largo. Vale, cumplín, son unha boa alumna. Pero bueno, seguramente non vai a ler nada, vale, sempre fago o mismo. Primeiro de nada, moitísimas grazas. A verdade é que este ano está cheo de nominacións e máis alá de que todas e todos sabemos que iso non é o importante da música e do arte, pois, bueno, un pouco de ilusión fai, a verdade, despois de tanto traballo. Pero, realmente, este é o primeiro premio. O sea, que moitísimas grazas ao xurado en primeiro lugar e despois tamén, por suposto, a todas as persoas que, bueno, pues que decidiron que votarme, basicamente. Estou un pouco nerviosa. Son bastante tímida, a pesar de que parece que non. Eu, bueno, viña pensando, reflexionando un pouco, pois, eso, no tren, que últimamente, pois, saiu este tema de que, pois, non debemos falar de política, etc, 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 non? Pero claro, fago unhas preguntas e digo, ao final, o arte é
expresa o que vemos, o que percibimos, o que sentimos. O arte fano as artistas e os artistas viven nunha sociedade que se organiza tamén a través da política. Entón, faixame un pouquiño complicado non falar diso. Obviamente, haberá opinións diverxentes e moi diversas, pero, ante todo, a opinión que para min prima por encima de todo é que sempre vou estar a favor dos dereitos humanos, absolutamente sempre, e sempre vou estar a favor de protexer esta terra que me deu vida, que me criou e que me sigue criando. Eu fago música, en primeiro lugar, para min, a verdade. Pero ese para min, a verdade é que é un agasallo que chegue a outra xente, que conecte con outra xente e que o poda compartir. E iso é en parte tamén grazas a todo o meu equipo que levan loitando comigo moito tempo, porque lonxe do que poda parecer, ou do que pudera parecer, está sendo difícil o camiño. Sabía que non ia ser fácil, así que moitísimas grazas, por suposto, a todas as persoas. Non vou nomear a todas, pásame un pouco como Uxía, vale? Eu non falo tan ben como a ela, pero bueno. Pero eso, en primeiro lugar, ao meu equipo de Playplan, moitísimas grazas por estar aí e, por favor, dadelles un aplauso. Que para min o máis importante deste equipo, e dígolo de verdad, lonxe de o que podamos conseguir ou non, é toda a humanidade que hai aí dentro, porque para min é o máis importante. Estamos traballando con arte, con creatividade, estamos traballando coa vida, así que é o que espero, que comprendan eso, e eso fan a perfección. E nada máis, grazas mamá, grazas papá, onde estés, e moitísimas grazas a todos e a todas vos. Continuamos, xa estamos acabando a nosa intervención. E a seguinte categoría é Músicas do Mundo e Mestizaxe. As nominadas son... Hai quitar las pedras do camiño. Crúas. Stand up. Fanfarria taquicardia. E os premiados son Fanfarria taquicardia. Vou por dicir unha cousa, porque esta xa me tarda, que vivamos todos nós a fanfarria taquicardia. Que vivamos todos nós a fanfarria taquicardia. Por favor. ¡Gaciña! Buenas noites a todas e todos. Para ser breve, porque isto ten que ir avanzando, vamos a contarvos unha cousa. Venga a bailar e a disfrutar a fanfarria taquicardia de verbena por todo lugar, dende Chan de Brito a Forcaré. Buenas noites e pasado ben, graciñas a todas. Moi ben. Os proxectos nominados na categoría de música infantil son... Sacha Zumba, o subidón, Brais das Hortas, subidón de Portimón, subidón de Portimón, Chinto Cosmos, Bule, Pacola, Otra Casa, Bule,
Golfiños. Escoitábase a risa, lembrando a mentira que acababa de contar. E o proxecto premiado é Brais das Hortas. Sacho Zumba. Canta aquí, canta na Habana. Canta aquí, canta na Habana. A que ilusión me fai, Pero isto non, que me dean aquí as da Pontraja. É que os de Ailá me tocan os Sacho Zumba. Bueno, eu xa estaba... A verdad que non contaba con isto. Iba a vir en zapatillas porque esa cuarta vez que veño nunca salgo, entón... Se o chejo saber traíamos uns kibis. Bueno, pois... Nada, solo dicir... Non aplaudir que mentira, non vos gustan tantos kibis, chavalada. Eu queria darlle as gracias tamén, pois eu quisei a toda a xente que está facendo isto posible, que isto é moito chollo, hai que montalo, e logo hai que recollelo, bueno, vos xa sabedes como vai, porque tamén temos que ir a facer as nosas cousas, os nosos concertos, levar os nosos equipos de son en moitos casos e cousas así. Menos mal que temos compañeiras e compañeiros que nos botan cables, como, bueno, Pacolas, Golfiños, e moita máis xente que non está nominada, pero que están chollando, é que nos atopamos aí nesas rotondas da vida, na AP9 para arriba para baixo, un lugar maravilloso. Eu creo que podían poñer na peaxe xa un local de ensayo e aforrábamos un pouco. Non era broma, é que coa peaxe que cobran dá para facer o local. E nada, pois toda esta xente que estamos traballando en música infantil, que, bueno, eu agradezo que me recoñezades o meu enorme traballo, a miña labor incansable levando un váter de porcelana de casi 20 kilos, bolo tras bolo para meter a cabeza nele, salpicar a chavalada toda cos meus pelos. Menos de spoiler vos acabo de facer do meu espectáculo, se non mirastes. Pero detrás nos temos xente que se non temos, non la temos que inventar, como Charlatana, que somos unha cooperativa de xente como a calquera de nós, que nos organizamos, xuntámonos e traballamos codo a codo para conseguir esa meta imposible que é non simplemente vivir da música, sino tamén pajaros autónomos. Nada, grasiñas sentiñas, espero que disfrutedes da noite e espero que, como dicía Maca, vos acordedes que o ano que ven tamén hai cantareiras. Un bico grande, ata outra! Ai, espera, que me matan na casa. Xoán, Juna. E, bueno, Marta tamén. E a meus pais, bicos grandes. Viva Pastor, viva Patos, Sole Morena. Viva Patos de Borbeñe, ay a la la la, ay a la la la. Viva Pastor, viva Patos, Sole Morena. Viva Sequeiros tamén, ay a la la la, ay a la la la. Arriba. Ay a la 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 la, ay a la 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 la, ay a la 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 la, ay a la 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 la, ay a la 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 la, ay a la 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 la. Xaber doce o teñe, ole morena, San Pedro moi desgardadas, ai a la la la, ai a la la la. Pra non deixar entrar nele, ole morena, as almas sempre catadas, ai a la la la, ai a la la la. Canta fina, Ole morena, que o ceo chegou a rama, ai a la la la, ai a la la la. Non me derrame no pino, ole morena, que me derramas a llama, ay a la la la, ay a la la la.
moto calla gaita, ole morena, cos dentes arrejañados, ay, a la la la, ay, a la la la. Y esta vai por despedida, Ole morena, por riba dun pau de ferro, ay, a la la la, ay, a la la la. E o que queira cantar máis é ole morena, vai a cantar o inferno, ay, a la la la, ay, a la la la. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a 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 la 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 la,
la la. Por ali. Eu non sei por onde ir. Mira, o manual para sacar o Celga 4 tamén das recollidas, o manual é fácil. Pois mira, o primeiro que podemos facer é chamar o cura. E cando chegas a unha aldea, ti vas o domingo na misa de 12, dícelle os veciños todos, pois esta tarde van vir uns rapaces dende tal sitio, dende tal outro, e queren aprender esas cousas ardantes, esas cousas bonitas que faciades, e tal. Entonces tendes que lle vir a atender. E ás 5 da tarde, aldea chea, parroquia chea. Pero tamén hai veces en que tamén, por que non regalar un poquinho o ouvido? E vaslle preguntando así unha señora que pase polo camiño calqueira. Mira, vinte. Por exemplo, aquí está a señora. Usted, preparados. Usted, é que nos dixeron aí nunha aldea do lado que se alguén cantaba ben e tocaba ben na pandareta e facían aqueles bailes que eran as foliadas dantes, eran as mozas desta aldea. Usted sabería decirnos... Graciñas, que quede con boa tarde. Moi ben. Pois nada, hai que seguir intentando. Colle o coche, vas a andar, e por aí polo medio do camiño resulta que atopas cunha señora que vai cun feixe de erva. Entón, vas ali e dice, e usted, por exemplo, como se chama? Falla. Falla, un placer, Falla. Nos vimos de lonxe, vimoslle de Vigo. Sí, porque nos miramos, non vemos. Sí. E a nos dixeronnos que aquí, nesta aldea onde usted era onde mellor se cantaba e se tocaba na pandeireta, había os bailadores. Como neste lugar non se canta nin se baila en ningún outro sitio. Aquí facemos unhas foliadas, imos ás fiadas, traballábamos, non como agora, que o único que tedes é vicio. Nós tiñamos a divertición, Nós facíamos foliadas e cantábamos e bailábamos. Era un milagro, aquilo era. Pero, usted me pode... Ante todo, como se chama? Eu chámome Lupe Blanco Vázquez. Que sea por moitos anos. Eu son Xisco. E ti que o vexas? Xisco Feijóo. E nós viñamos... Pero ti de onde és? Xa lle dixen así a súa veciña aí atrás, tamén que me preguntou, que nos vimos de lonxe, vimos de Vigo. Ai, de Vigo. E nos vimos buscar a las... En Vigo teño eu unha filla casada que lle chaman Dorinda. E traballa en Correos, e vive ali ao lado do estadio de fútbol, tela que conocer. Non a conoces? Bueno, sí, ali ao estadio... Sí, tela que conocer que o home chamanlle Manolo, que ten unha panadería ali donde ao Porto. Panadería Manolo. Fan un pan buenísimo. Tendes que ir. Bueno, tendes que ir. habemos de ir, porque tamén ten zona de facer unhas roscas moi ricas. Pero como eu que lle vou dicir, ustedes cando cantaban e tocaban na pandereta, facían estas folias... Nós collíamos... Mira, isto non será para TVG, non? Non, para a Catedral del Folclore. Nós facíamos uns bailes que daba justo. Había un bailador... Porque eu son daqui. De onde? Eu son daqui da aldea do Pazo. O sea, non veu casada doutro lugar. Da aldea do Pazo, Concello da Cultura. Non sabes onde estamos. A ver. Pois mira, había un bailador buenísimo, un bailador que aquilo daba justo. Chamaban yo Martín. O Martín da Casa do Codas.
Que queda palo para atrás, queda palo para atrás, palo para atrás, palo para atrás. Aquel home moi ben bailaba, eranlle de casa rica, E bailaban o son da pandeireta? Eran de casa rica, e tiñan viñedos, e, bueno, a xente toda da parroquia iba a traballar pali para cando había que facer a vendimia. E cando facían as ruadas e as panderetadas, non tocaban a pandereta. Aquelo era, daba justo, collían así a pandeireta, bueno, era unha cousa... E entonces usted non nos podía cantar... Eu non sei. Eu non sei tocar nada. E logo non nos saberá decir quen sabería desde aquí, desta aldea, desta zona toda, quen podería saber cantar. Sei cheo. Teño uns sobriños, oiches, que son estudiados na música. Miña sobriña levounos tamén ao conservatorio e toda a historia. Seguro foron o lugar tamén. Mira, tocan nas bandas, teñen un grupo destes de música tradicional, deste que lle chaman música folk. Desa, música folk, non sei. Pois vamos ter que ir falar con eles. É música de todo. Eu, se queres, levo-te que agora dentro dun pouquinho min que me levo demo. Sí. Traia pa aquí. Bueno, por nada, vou no levar, porque mira, dixo Cheo que é unha maravilla porque eles estudiaron música e facían un lote de historias. Espera, teño que... Vou-vos a dicir algo que ainda non acabo o día. Nós imos a continuar aquí con moita alegría. E que viva a música! Javier Becerra, entregador. Boas noites, é unha maravilla estar aquí celebrando a música en Galicia en toda a súa diversidade, porque a vida con música é moito mellor e vos sodes, moitos de vos sodes os artífices dese milagre, toda a miña admiración por vos. Falouse antes aquí das salas de concertos e dos técnicos de son, reivindicando a súa labor, ao cal me sumo, pero eu tamén quero reivindicar aquí a labor do xornalismo musical especializado, que cada vez ten menos presencia nos xornais e afortunadamente empeza a ter presencia noutras canles, como temos por aquí algún exemplo destacado. Bueno, isto está para rematar e imos xa coas últimas categorías e os últimos premios da noite. Os nominados para música folk son... Baila Manueliño, Manuel baila. De ninguno. Con Adelaida. Unha Adelaida nena con Adelaida. Alana. Coañadeira. Yo mojo candano baile que ven toca castañola. Yo mojo candano baile que ven toca castañola. E o premio de música folk é de Ninjures. Que non hai quen baile. Guau. Imoslle mandar primeiro de todo unha aperta a Tomé e a Adri, que non poden estar hoxe. Imos descontar agora, van flipar. Parabéns a Lana, Coañadeira e a todos os grupos en realidade que nos facedes bailar, suar, cantar, emocionarnos coa música do noso país. De verdade, este premio é super compartido. Grazas, e non é de Ningures, é de Ninjures. Bueno, simplemente dicir que nesta feira fixo moito Juan de Dios Martín, o noso produtor, fixo bastante tamén o Heavy, e fai moito tamén a Ilá, que nos está axudando hoxe aquí a animar isto. Todos os grupos que son referentes para nós, entre eles, como non, Emilio Cao tamén. Simplemente agradecer, somos un lote deles, pero para esta feira sumouse moitísima xente. Melania Freire, Arancha Brandón, Anxo, Carlos, Lorenzo, Kika, estáse me olvidando alguén segurísimo. Pero bueno, moitísimas gracias, moitas gracias a Iago, noso técnico de son que leva con nós desde o principio dando callo, e o queremos un montón. Gracias
as nosas familias e os nosos amigos, que ese sí que nos teñen que sufrir todos os días, e gracias a Tremendo Audiovisual por acompañarnos, a Manu, a Sergio, a Xiana, a Lucía, a todos, así que moitísimas gracias. E bueno, como hoxe estamos aquí honrando a tradición oral, e se non o fago non me deixan entrar en Bergantiños, vou rejeifar un pouco. Así que... Vivan os nosos avós, teño justo en cantar, que nos enseñaron a todiños en galego a falar. E que vivan as aboas dende hoxe ata mañán, que nos deron un sorriso e a pandeireta na man. Mil grazas, falade galego, que non por eso somos menos finos. E por 17ª vez aquí neste atril así trambólico, non nos cansamos de dicilo, porque dirémolo 1 millón de veces a ver se así nos escuitan. Temos que apoiar máis, o sea, as institucións teñen que apoiar máis o tecido cultural galego, teñen que apoiar máis a cultura en galego e teñen que apoiar máis o galego. Hostia. Altri non e Palestina libre. E agora van os nominados na categoría de música tradicional. Falla. Carmela. Un Tobello. E o premiado nesta categoría é Falla. Arriba! Arrímala ya, escopeta y oloreiro. Doña Nedi que no quiere escopeta y oloreiro. Dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, salada. Bueno, moitísimas grazas, mi madriña, estou moi nerviosa. Grazas a todas as persoas que formaron parte deste disco, deste proxecto, son moitas, voume esquecer delas, entón casi non vou nomear a ningunha. Vou nomear o Heavy, por suposto, ao Heavy sí, porque ele está detrás de moitos dos proxectos máis interesantes que se están facendo agora mesmo neste país, pero ademais un dos meus mellores amigos, e querolle moito, querollo dedicar. Bueno, estamos de festa na música tradicional, gañamos todas e todos este ano con esta celebración e oxalá perdure por moitos anos máis este recoñecemento. Quero compartilo con Carmela e con un Tobello, que é un enorme prazer estar compartindo categoría con elas. Pois a Seara, a Lolo, a Maruxiña, que me estará vendo na casa coas súas gafas rosas. Hola, Maru. E nada, quero dedicarlo ao meu pai, que se estivera escoitando isto diría que son unha hortera. Vai por ti, papá. E agora chega a categoría de bandas de música popular. Os nominados son Banda de Música Municipal de Caldas de Reis. Agrupación Musical do Rosario. Banda de Música Municipal da Estrada. Os paxariños cantando a máis non poder. o
premiado nesta categoría é a Banda de Música Municipal de Caldas de Reis. E enriba do consistorio temos o cabalo branco, os da Coruña e Ferrol non poden cor de Santiago. Os da Coruña e Ferrol non poden cor de Santiago. Bueno, moitísimas gracias a todos os que nos votaron. Noraboa, especialmente ás bandas finalistas, a banda do Rosal e a banda municipal da Estrada, que o merecen tanto como a nós, así que un forte aplauso para elas. Non quero extenderme moito máis, simplemente decir que unha banda de música está composta por 60-70 persoas que nos desplazamos todos os días a todos os sitios e non podería ser posible se non fora coa axuda dos pais, de todos os músicos que non podo nomear porque senón cerrarían todas as tabernas en Pontevedra. E nada, disfrutar da música galega e moitísimas gracias a todos. E sobre todo, unha cousa que se di moi pouco, que é moitas gracias a toda esa xente que fai posible que as bandas de música pervivan, que non é máis que as familias que levan os músicos ou os rapaces a ensaiar, e, sobre todo, o público que asiste a todos os concertos das bandas e de todos vós e que fan posible que a música siga soando neste país. Perdoade, hai unha persoa que está aquí tamén forma parte da banda de Caldas e que non subeu, é Xaquín, que está grabando co móvil, así que, por favor, Xaquín, se subes, estaremos encantados que estiveraste tamén, vale? Veña, vamos, vamos. E xa por último, miramos ao futuro na categoría de Artista Emerxente. Os nominados son As Di, Paracetamol, Amores nas orellas por culpa dunha neniña, ando por terras alleas. o premiado nesta categoría é Paracetamol. Mamaíña. Bueno, realmente eu tiña o discurso preparado porque o fixo no coche. O problema é que me quedou o teléfono sin batería. Entonces, bueno, como máis ou menos teño unha idea de toda a xente que yo quero, bueno, que queremos agradecer. En primeiro lugar, a esta xente que se decidiu subir ao carro de Paracetamol. Despois tamén queríamos darlle as gracias ao resto de nominados, a Ash e a Ulex, porque, bueno, pidovos un aplauso porque a verdade é que fan música moi guai.
E nada, dar as gracias aos amigos, á familia, porque realmente isto é algo que non nos esperábamos para nada. De feito, empezábamos Ángela e máis eu dicindo, vamos tocar algo, hai unhas piezas, tal. E ao final, foise sumando xente, Tomás, non me vou enredar moito, pero fonose sumando en orden, pois Tomás, Xairo, Brais, Raquel, Kevin e Ángela, nese orden, non é que non sepa o nombre. Nada, pouco máis podo dicir. Moitísimas gracias a todo o mundo, e escoitádenos, porque nadie nos escoita, así que gracias. E tamén, perdonade, tamén queríamos pedirlle un moi fuerte aplauso pa nai de Tomás, porque nos ven ver a todos os conciertos. plantar salgueiros, vainos plantar a silvane, que na terra verbrecedo, nin se plantan nin se dane. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Silvame, todos son rosiñas brancas, canta dar da miña maue. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Viva Silvan aunque yo muera, viva Silvan aunque yo muera, quiero que corra la zona, que Silvan era mi tierra. Ay la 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 la, ay la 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 la. Dices que no me quieres pantalonero, dices que ni de balde ni por dinero, niña, ni por dinero. Dices que no me quieres pantalonero, dices que no me quieres pantalonero, dices que ni de balde ni por dinero, niña, ni por dinero. Dices que no me quieres, yo no te quiero. Oi, Xisco, xa que falamos antes de mover o corpo, ti onde moveches máis o teu? A ver, eu sempre fun de moita foliada, seráns, pero tamén de locales. Eu recordo que ia moito, como unha época así xa máis de noviño, ia moito a un lugar que está na memoria de moitísimos e moitísimas galegas que se chamaban o Donadana de Touro. Ajá. A la Catedral del Folclore. Ojo. Tiña un DJ residente. Ahora está no outro sitio, pero digamos que venres a venres o DJ non cambia. Sigue aí.
está ben. E ti logo... Porque a mí parece moi señorita. Sí, ti crees? Sí, Que va. Eu son máis de festivais. Sabes, destos que che poñen así a pulseira e vas con todo incluído... Unha cousa loca, poñen chucuño así e veña... Punta Cana. Non, bueno, a ver, é como... Oiches, parece que che está vigilando ata un satélite. Sí, pero xa vas ali... Sí, vas aquí, veña, dá. Sí, xa evitas... Veña viño e veña xamón. Sí, veña, así de todo. mismo. Pois nada, todo isto para falar deses lugares. Que lugares temos para ir escoitar música? Festivais... Foliadas. Salas. Seráns. Ruadas. Nos préstanos todo, estou me dando conta. E, sobre todo, a todas aqueles colectivos de comunicación e proxección musical. Deixámosvos o seguinte entregador. Guillén Arnedo, Premios Organistrum. Bona nit, soc Guillem Arnedo, músic i president de la Unió de Músicos. Estic aquí en qualitat d'aquesta federació, que és la Unió de Músicos, y antes de pasar a hablar y presentar los premios siguientes, quería simplemente poner en valor el trabajo que está haciendo Músicas ao Vivo desde hace tantos años como asociación sindical y profesional aquí en Galicia, defendiendo los derechos laborales y profesionales y dando visibilidad a todos estos maravillosos músicos que estamos y proyectos que estamos viendo. ¿Y la Unión de Músicos qué es? Pues simplemente una federación, se dice rápido, pero es una federación de asociaciones de músicos, que ahora mismo somos 16 asociaciones de todo el territorio, y que ya es un hito tener una asociación de músicos como aquí en Galicia, que hay muchas comunidades en España donde no tienen una asociación de músicos que representen a los músicos. A nivel estatal tenemos esta Unión de Músicos y lo que hacemos ahora mismo es luchar por los derechos laborales y profesionales de todos los músicos y músicas. Estamos con el Estatuto del Artista, con el tema de la inteligencia artificial, y hay que poner en valor que si no fuera por estas asociaciones, sobre todo Músicos ao Vivo, que es un referente y un ejemplo para todas las asociaciones que formamos la Unión de Músicos, pues los músicos no estaríamos representados en estas negociaciones que pasan en sitios tan aburridos como el Ministerio de Seguridad Social, el Ministerio de Hacienda, el Ministerio de Cultura, etcétera, etcétera. Así que yo pido un fuerte aplauso para Músicos ao Vivo, para la Junta y para todos los que han formado parte de Músicos ao Vivo. I ara sí, això ho llegiré en gallec. Os proxectos finalistas na categoría de Proyectos de Comunicación e Difusión Musical son... Qué bonitas son las ondas radiofónicas que llevan el mundo hasta tu casa. Quack FM. Quack FM 103.4. Coas novidades musicais en galego desta semana. A cambio de Rodri Miguel. Deixar esa idea atrás de ter o tradi nunha caixiña e sentilo como propio e como vivo. Recollendo música. Eu creo que é unha reivindicación que temos que facernos con o noso legado. Entrega o premio Rafa Domínguez, vicepresidente da Deputación de Pontevedra. O proyecto premiado es Quack FM. Cuáqueros, gañamos. Este premio é de máis de 1.500 persoas. Se pechades os ollos un segundiño, aquí no escenario estamos 1.500 persoas. Son así un pouco imperceptibles, pero están con nós. Este proxecto
realmente é parte da vida de moita xente. Teño que falar uns minutiños, menos dos que dixeron, contarvos que para nós é moi importante o traballo que fai as bodegas Martín Codas por manter estes premios vivos, Músicas ao Vivo por manter o traballo que fai a directiva e Manu tamén, hai que citar a Manu. Por suposto, este ano había nesta categoría 32 proxectos de comunicación musical. Eso é unha barbaridade absoluta e a maioría deles por absoluta paixón pola música e sin agardar un euro. Así que un forte aplauso para eles, para os nosos compañeros de categoría. Cuac FM somos a Radio Comunitaria da Coruña. Nacimos en 1996 e podemos dicir que temos dous obxectivos entre outros moitos. O primeiro deles é garantir o dereito a comunicar. Iso está na Declaración Universal de Dereitos Humanos e está na Constitución Española. Aínda que non o pareza, levamos moitísimos anos agardando que cheguen as licenzas para os medios do noso sector, que somos, igual que dicía Guillén, somos moitos en toda España e moitas. Grazas. Quero facer unha pequena referencia neste momento a algo que creo que está dentro de nós, que é imposible que a radio non dependa moitísimo da música. No noso proxecto levamos 496 programas, dende ese momento que vos dicía que comezamos, e máis de 100 deles están adicados a música e moitísimos a música galega. Sen vos sería imposible que nós continuásemos aquí. Deixemos con Noel, moitísimas gracias. Isto é de toda a xente que fixo posible Cuac FM. Bueno, vamos a ser rápidos. O primeiro de todo, grazas de corazón por este premio. O segundo, é unha maravilla ver a tantas caras coñecidas, porque moitos de vos participades no concurso de bandas de Cuac FM que leva 27 edicións, que é unha barbaridade, a verdade. Foron máis de 3.000 proxectos os que pasaron por el. Aquí están participantes, tamén gañadores, é unha maravilla. Grazas de corazón. O noso compromiso, o de Rodri, o de Recollendo Músicas, é con vos. De verdade, grazas por politizar os vosos discursos, as vosas cancións, e grazas pola vosa música. Marchamos xa, simplemente dicir, lembremos sempre que este invento é maravilloso. Vivan os micrófonos. Chao. Seguimos. Os proxectos finalistas na categoría de festivais son: Festival Alternativo Nido Verde. Fervendo a Rúa de San Pedro. Festas do barrio de San Pedro. Asalto ao Castelo de Viña. Entrega o premio Jacobo Sutil, director da Agadic. O proxecto premiado é Festas do Barrio de San Pedro. Loca
Bueno, moitísimas grazas. O primeiro que queríamos dicir... Buah, que ilusión! Que guai! Queríamos partillalo coa Sal do Castelo e o Millo Verde. A verdade é que un prazer e un luxo partillalo con semellantes proxectos de moitísima calidade e agora ven parrafada, bueno, así intensa. A ver... Ai, a ver... Non esperábamos, claro. Bueno, aínda que moites nos queiran botar das nosas casas, do noso barrio, o barrio de San Pedro, en Santiago de Compostela, os fondos Boitre, os caseiros usureiros, os que xentrifican os comercios para os peregrinos, non é un capricho querer seguir vivindo nun barrio que tece rede, que pula pola veciñanza e crea cultura diversa e para todes. É un compromiso facer isto, o que facemos todas nós e moitas máis no barrio. E non só falamos dunhas festas autoxestionadas, sino de facer do noso barrio un rencuncho máis amable e máis habitable no mundo. A participación activa nunha rede que ao final nos salva. E non só esa consciencia fonda é o subidón máis grande do mundo poder facelo coas túas veciñas, coas que foron veciñas e votaron do barrio, como a min, as voluntarias, a comisión que foi, a que somos, a que será, que estamos aquí representadas, das que non están, Rami, que sempre nos mirou con ollos de mar. Moitas das que estades aquí tocastes nas festas, e incluso hai algún que fixo o seu primeiro concerto alá. Levamos 22 anos apostando pola música en galego, emerxente, e sempre teredes a porta do barrio aberta para reivindicar bailando. Joder, que organizadas somos, biches. Espera, que eu con isto non podo. Somos un barrio pequeno fronte a un xenocidio, unha pasteira como Altri, os usureiros que queren negociar co dereito á vivenda, coa medicina pública, non, Nati? Pero creemos na transformación comunitaria para poder axudar e construir unha alternativa. E este barrio de San Pedro xa leva tempo intentando e facendo camiño. Quedades convidadas e convidades do 25 ao 29 de xullo a compartir con nós este premio e estas festas deste ano. E antes de irnos, dúas cousas importantes. Seat Ibiza, color rojo, matrícula BB34, aparcado en la puerta. Puede retirar su vehículo, por favor. E somos a comisión. Vimos a pedir cartos. Somos un grupo autoxestionado. Necesitamos que poñades cartos no noso goteo. Gracias, moitas gracias. E os proxectos finalistas na categoría de salas son Sala Rebullón, A Pousada da Galiza Imaginaria, Riquela Club, entrega o premio Eva Villaverde, alcaldesa accidental do Concello de Pontevedra. O proxecto premiado é Sala Rebullón.
Vou a dar a despedida, despedida de campións, que vivan aquí os presentes e a sala rebullón. Que vivan aquí os presentes e a sala rebullón. Enriba do consistorio temolo o cabalo branco. Os demos en Pontevedra non poden cor de Santiago. Os demos en Pontevedra non poden cor de Santiago. Bueno. Bueno, este premio é de toda a comunidade de Montes veciñal de Tameiga. Nos somos outro proxecto comunitario. Detrás de aquí hai esta xente, pero despois hai 450 familias apoiándonos. Bueno, nos vimos de vencer unha loita. Queremos darlle folgos a xente que está loitando contra a pasteira de Altri na Ulloa, porque se nos vencemos, eles tamén vencerán. Altri non! Este domingo vémonos de novo en Pontevedra, nin en Cenarría, nin Altri na Ulloa. Pois imos chegando e imos rematando, imos chegando ao final desta gala dos premios Martín Kodax da música galega. E aquí é de lei darlle paso a quen fai posible esta gala, sí? A nosa maravillosa asociación Músicas ao Vivo, que aparte de moitísimos outros traballos, levan xa 12 anos organizando esta gala. E nós non somos xornalistas, non somos expertos nin profesionais dunha presentación, nós somos músicos, bailadoras, rejeifeira, pandereteiras, desa raza da cual ten bebido tanta música premiada en estas. Moitísimo, moitísimo. Sí, nestas. A ver se és capaz de rejeifar. Voume atrever a regueifar, mira. Voulle botar algo a xunta directiva, xa teño o pé forzado, non? Sí. O forzado é o último. A xunta directiva... Veña. Agora teño que lle facer os outros. Aí está o tema. A xunta tema. directiva. Ei no de decir ben alto, moitos anos vivan, arda músicas ao vivo e a súa xunta directiva. Agarra esa. Co que acaba de decir, mira de que ben o fai, polo ben que a botou, eu xa non engado máis, E non fai falta. Damoslle paso á xunta directiva. Aí estamos. Boa noite, moitos parabéns a todas as premiadas e premiados. Vou, co permiso das miñas compañeiras, facer aquí un inciso. Hai un ano estaba parindo no Salnés 3 días atrás do día de hoxe e non puiden vir. Desculpádeme, hoxe puedo estar aquí. E quero mandarlle con isto unha aperta grande a Xavi, o noso compañeiro da Xunta, que está criando a súa nena de 2 meses, que tampouco pudo vir nesta ocasión. Así que polas nais... Benvidas e benvidos, xa despois de moito cacho, pero temos que darvos vos a nosa benvida a esta 12ª gala, que se di pronto.
Queremos comezar antes de nada pois recordando os pasamentos que desgraciadamente vivimos esta semana. Emilio Cao, que foi premio honorífico ademais o ano pasado, e Piti Sanz, maravillosos músicos que aportaron tanto a nosa cultura, a nosa música. Casi van xa estes 12 anos e casi 17 anos de existencia de músicas ao vivo. Que bonito que dixo Xacobe, que estivo aí no xérmolo, loitando por unha profesión que é maravillosa e que creo que os músicos, as músicas, son o motivo de loita fundamental de nós. Nós somos o motivo. Moitos parabéns de novo a estes proxectos premiados e deixar de nos dar as grazas rapidamente. Primeiramente, aos proxectos que se presentaron. Sen proxectos nas categorías non habería premios. Presentádevos, invitade aos vosos amigos e amigas que se presenten, que non morra. Ano tras ano van dando valor e van poñendo no foco a nosa cultura e a nosa música e todo o talento que hai aquí en Galicia. Sabemos que é unha parte nada máis. Sabemos que a música é moito máis extensa. Grazas especiais a Lupe e a Xisco conducindo esta aventura que lles propuxemos. Sabemos que eles dedícanse a música como a nós e foi un reto que pois, a min personalmente compráceme moitísimo e a esta xunta directiva. A toda a equipa técnica que fixo posible, un aplauso forte que hoxe se falou tanto dos técnicos, das técnicas. Grazas a Víctor Lorenzo polas súas melómanas, que xa só queda unha, e aos entregadores e as entregadoras desta edición. Grazas tamén á Oficina de Músicas ao Vivo, á parte dura de Músicas ao Vivo, que son Yolanda Bollosa e Manu Alonso, aí currando duro. Grazas ao xurado que fai a primeira parte da selección, a eses 3 finalistas por categoría, que este ano foi formado por Uxía Senlle, Óscar Rilo, Xurxo Piñeiro, Noel Feans e Isabela García. Grazas. E tamén a toda a xente que votou, aos socios e socias e ao público xeral. Moitas grazas. E temos que dar un agradecemento moi especial aos nosos patrocinadores e colaboradores que levan máis dunha década apoiando esta causa, este certame, esta gala, que son as bodegas Martín Kodax. Moitas grazas. O Concello de Pontevedra, a Axencia Galega das Industrias Musicais e a Deputación de Pontevedra. Grazas. E sigo cos agradecementos. Grazas á colaboración da CRTVG, que está hoxe emitindo na Galega esta gala, na plataforma galega. Grazas a SGAE e a AIE, que son medios. Como sabedes, o obxectivo principal dos premios é visibilizar a creatividade musical de artistas e bandas de Galicia e o potencial da nosa música como sector estratégico, desde o punto de vista social, cultural e económico. Nesta edición volveronse superar as 500 inscripcións, son un montón. Así que creo que eso fala da boa saúde que temos na nosa música. Despois, quero recalcar esa fase de votacións que se abriu a continuación, que se abriu ao público xeral, como sabedes, como novidade, últimamente. E tamén esas socios de músicas ao vivo, seguide votando, non nos abandonedes, que sigan votando as socios. E recordade que despois da gala vamos facer a festa no Diaño, na zona bella de Pontevedra. Isto interesa vos, vale? No Diaño, bar o Diaño, está aperto, poñedme aí no... Queremos falar de algo que nos toca vivir inevitablemente, que hoxe falouse moitísimo aquí, pero nós non podemos quedar á marxe, que nos afecta como cidadáns e que creo que, como dixo Sabela, estamos a favor sobre todo dos dereitos humanos, estamos completamente en contra do xenocidio israelí en Gaza. Non podemos permitir isto. Estamos a favor das reivindicacións dos traballadores dos medios públicos e das loitas en defensa da nosa terra, da nosa auga, a Eltri non. Queremos poñer en riba da mesa as ceibas que nos afectan a nós, como músicas, como músicos, que seguen estando super presentes e sentimos como que este capitalismo feroz como que nos come ás veces, non? Que casi todo vale
neste eido moitas veces. Hai unha precariedade xeral, moito incumprimento da legislación laboral, as músicas e os músicos van sen os dereitos que precisan para traballar, verdade? A infracotización, non vou nomear dende quen, dende onde, pero hai que loitar duro por eso, dende Músicas ao Vivo é un cometido fundamental e creo que troncal para que a nosa música se valorice. Necesitamos traballar dignamente. Podes aplaudir isto, sí. Queremos proxectos galegos na programación cultural do noso país, así de claro. Necesitamos o talento galego na nosa programación. É fundamental reflexionar sobre a progresiva concentración de música de masas e clarificar que as axudas públicas deben ir para nós, deben ir para os proxectos galegos. Estamos nunha burbulla da festivalización, da cultura, sufragadas con máis fondos dende o turismo que dende cultura. E preciso poñer aos músicos e músicas no centro porque somos os que facemos música. Así de fácil. Non descoidemos ao noso público, que son os que nos facilitan ao final seguir aí, aos cidadáns, con independencia onde vivan ou dos recursos que dispoñan. A cultura é de todas, de todos. Na Asociación de Músicas ao Vivo mantemos os obxectivos de sempre. Traballar por la dignificación da profesión, poñer en valor o traballo das persoas dedicadas ao sector, a promoción da profesionalización da nosa actividade e a difusión da cultura musical en Galicia. Nestes anos, ademais, proxectos como estes premios, impulsamos a cooperativa de músicos que está aí para, xa sabedes, para darvos de alta, non queredes, pero para moito máis. O labor é moito máis amplo. Participamos tamén en moitos proxectos máis alá desta gala e do que podedes ver arredor dos premios. E, bueno, aquí tivemos a mostra da Unión de Músicos Federal Estatal de Asociacións cos que participamos, no proxecto europeo de cooperación transfronteiriza. Euterpe, ADN, que ten como obxectivo explorar o impacto terapéutico da música en persoas maiores con deterioro cognitivo ou con dano cerebral. Facemos cousas bonitas, Temos unha idea ben clara que a loita colectiva foi e será necesaria, a nosa e a vosa. É a nosa responsabilidade, como xa se dixo aquí, estar unidos, asociádevos, contade con nós, nos contaremos con vos. Agora somos nós, quédanos un ano por diante de xunta directiva, necesitamos saber a quen lle apetece virse aquí a pasar a seguinte fase. Así que, facendo esa apelación á responsabilidade, creo que é bonito que saibades que isto non é noso, é de todas e de todos, ao final. E unha reflexión, somos industria, pero sobre todo somos cultura. Moitas grazas, boas noites. E damos paso ao vídeo do premio honorífico destas maravillosas. Nós, cando empezamos a recoller, éramos moi novas, pois fomos aprendendo tamén un pouquiño a como recopilar, a como traballar con ese material, todo o que atopábamos, non? Entón, os inicios eran simplemente gravar todo o que podíamos, bueno, escollíamos temas que normalmente eran para acompañar o baile, e logo xa foi onde nos decatamos de que todo ese material que recollíamos, que había que estudialo, que había que aprendelo e, sobre todo, devolverlo ao povo. O que nos víamos era que nas nosas recollas había unha riqueza tremenda de música, de cantares, de cantigas, que non podían quedar aí, que tiñan que voltar ao povo. Non sabíamos moi ben como facelo. E dixemos, bueno, o primeiro é aprendelo nós. E a partir de aí xa virán cousas. Eu creo que, como punto de inflexión, creo que foi a decisión que tomou Leilía de sacar o seu primeiro traballo íntegramente de voces e percusión tradicional.
e traballo que fixemos moi conscientemente e moi enriba de nós, é dicir, ninguén apostaba, ninguna discográfica apostaba por ese tipo de proposta. Entón, pois, o grupo decidiu, pois, isto é o que queremos facer, pois, aforrar e pagámoslo e facémoslo. Logo xa veu un traballo distinto, non? Que foi cando Leilia optou por dar un paso máis e engadir instrumentos, engadir arranxos de pandeireta, modificar as letras. Para min ese contacto é a esencia de Leilia, porque sin ese contacto con esas mulleres non cantaríamos, non tocaríamos, non faríamos as cousas como as facemos. Eu creo que delas aprendimos o respeto pola nosa cultura, aprendimos por que cantamos, por que bailamos. O mundo da pandeireta empezou poñendo pedriñas, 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 e eu creo que cando nace Leilia foi como o pedrusco máis gordo, non? Porque hasta aí había cousiñas pequenas que se iban facendo, pero a xente era como que veía a alguén cantar sin saber de onde viña, sin que se lle dera máis proxección, e Leilia o que fixo foi dicir, no, o mundo da pandeireta é este, e o que vamos a facer primeiro é coller este mundo da pandeireta e poñelo nun escenario. O aparecer Leilia foi que os músicos empezaron a mirar hacia dentro, non? E para min este galardón, pois o mellor pode refletir ese agradecemento do mundo da música cara a un grupo que lles abriu os ollos a unha riqueza que tiñan aquí e que descoñecían. Para a entrega deste premio solicitamos a presenza no escenario do presidente das bodegas Martín Kodax, Xoán Allegue. Aquí te agardamos. Boas noites a todas e a todos. Dende Bodegas Martín Kodax é para nós unha emoción especial acompañar unha vez máis estes premios Martín Kodax da música. Un encontro que edición tras edición celebra o talento, a diversidade e a forza creadora da nosa escena musical. A música, como o viño, é froito da dedicación, da memoria e da paixón. Nace do coidado, da escoita, do esforzo compartido e da vontade de emocionarnos xuntos. Ambas expresan a identidade dun pobo e a súa capacidade para crear beleza a partir da experiencia da tradición. Por iso, dende Bodegas Martín Kodax, sempre apoiaremos iniciativas que poñan en valor a nosa cultura e den voz ás persoas que a manteñen viva. Queremos aproveitar a ocasión para darlle as grazas de corazón a Músicas ao Vivo. Por facer realidade este encontro, ano tras ano, sodes moito máis que unha asociación, sodes motor, abrigo e esperanza para todas as persoas que viven e loitan pola música en Galiza. Grazas por querer, por resistir e por regalarnos este espazo onde a música se sente, se recoñece e se celebra como merece. Neste 12ª edición é unha honra entregar o premio honorífico a Leilia, grupo pioneiro que transformou a nosa música tradicional con forza, autenticidade e unha mirada feminina única. Durante máis de 3 décadas, Leilia puxo en valor a nosa tradición oral, dignificou o papel das mulleres na música e levounos a redescubrir a nosa identidade a través das súas voces e das súas pandeiretas. Con este recoñecemento queremos agradecerlles profundamente todo o que fixeron pola cultura galega. O seu legado é hoxe semente viva na boa saúde que goza o canto popular en Galiza, especialmente entre as novas xeracións, que seguen o camiño que elas abriron con valentía, autenticidade e beleza. Hoxe, con este premio honorífico dos 12º premios Martín Kodax da música, queremos darlle as grazas. Grazas por tanto talento, por tanta coherencia, por tanto amor pola nosa lingua e pola nosa terra. Eu pídovos un grande aplauso para que suban onda nós Leilia.
Aquí vin, aquí cheguei, aquí me mandaron ver, aquí me mandaron ver, aquí está o meu corazón, se mo quere receber. Aquí está o meu corazón, se mo quere receber. Ai, la, la, ai, la, la. Boas noites. Ante todo, daros parabéns a todos os premiados desta noite. E todos os que están nomeados tamén, porque, ao fin e ao cabo, eles tamén son quen deses premios, o que non se pode dar a todos, non, evidentemente. Así que, o que si vedes que hoxe estamos 4 das 6, pero xa escoitástedes as nosas dúas compañeiras, o sea que hoxe, como quen dixe, están aquí tamén con nós. A verdad que elas foron quenes de que Leilía estivera viva durante 35 anos aportando todo o seu traballo e o seu legado, que estuveron, digamos, con 14, 15 niños, iban xa recollidas. Quen iba a pensar que con esa edad un se dera por ir a ver como tocaba unha señora pandeireta, a ver como bailaban os puntos, e salir por as aldeas. Sobre todo, como decía alguén por aí, había que tratar co cura. Eso era importante, tratar co cura, para que che dera toda a información desas informantes. Así que hai unha copla que me gusta moito, animar que esta música non se perda nunca, que non sexa só este ano, que sea tamén anos vendeiros todo, que se siga con esta música. E como ben dicía a copla, anda vaite polo mundo, non esquezas de onde ves, que o que esqueza a súa historia pouco poderá aprender. Viva o noso. Bueno, pouco que engadir. Decirvos que o do premio honorífico, cando recibimos, foi un guau, que pasada. Pero, en canto nos demos conta, mirámonos e dixemos, xa temos unha idade. Xa temos unha idade para recibir este tipo de cousas. Pero é certo, pensade, nós tiñamos entre 16 e 22 anos, e cando irrumpimos nos escenarios reivindicando por primeira vez un espectáculo que só fora de voz e pandeireta, pois chamamos a atención. Éramos uns bichiños raros. Estou falando do ano 89. É certo que hai que recoñecer que daquela moi pouquiña xente daba nada por nós, porque nos dicían, pero estas coitadiñas, a donde van? Ca súa pandeireta, onde van? E vedes que cando un cree no que fai, cando un loita con forza polo que cree, ao final, pois eso, os camiños vanse abrindo, os adeptos van chegando, e ao final o ronsel é enorme. Si fomos quen de revolucionar de alguna maneira o panorama musical galego, que daquela tiña como referente o gaiteiro. A musicalidade galega estaba vinculada ao gaiteiro. E os grupos folk que empezaban a emerxer miraban para as nacións celtas. E da pandereteira, da cantareira, da aldea, pouco se sabía. Leilía tivo a honra de poñela sobre os escenarios, de dignificala, de alguna maneira darlle o protagonismo a esas mulleres como creadoras, conservadoras e transmisoras da tradición oral galega. Si fomos quen como país, porque o fixemos entre todos, os que fomos, o sea, as persoas que foron recoller, as persoas que cantamos, as persoas que tocamos, e vos como público, si todos contribuindo, temos parte da responsabilidade de que esta revolución e esta efervescencia sexa tan grande co mundo da pandeireta e co mundo das recollidas e co mundo do canto. Por favor, apostemos tamén polo galego, que é a nosa responsabilidade. E dito isto,
dito isto, remato e sumámonos a todos os compromisos que hai pola terra, pola lingua, e non nos esquezamos dos eólicos tampouco, a cousa está aí. E a marxe disso. É unha noite de celebración e eu creo que todos e todas temos ganas xa de sair, de tomar un viño e de gozar. Os que somos de Compostela, mañán non traballamos, ben. E nada, dicirvos que longa vida a música deste país e sobre todo eso, a música feita de corazón por corazón e para galegos. Grazas. Estaba dicindo Lupe, non me pises. Levo toda a noite cada vez que marchamos pisándolle a cola. Isto é como traxe maravilloso aquí de Encaixe de Camariñas. Vivo Encaixe de Camariñas! Viva! Bueno, pues chegamos ao final. Nos queremos facervos unha reflexión, porque, claro, como este ano estivo adicado nas letras galegas a oralidade, a poesía de tradición oral, de comunicación, de, como ben decían as de Leilía, de aboas a nais, nais a fillas, fillas a netas, como conservadoras e transmisoras desta tradición, en facer unha reflexión como era a Galiza de algún tempo, por exemplo, cando se facían as labradas. No tempo na cual a xente xuntábase veciños de todo un barrio para traballar entre todos eses veciños o campo desta veciña de aquí, ou deste veciño. E cada un cumplía a súa función, como pasa na música. Había o que iba diante, que era o labrador, o cantante, que sabedes que o cantante se diferencia porque agarra o micro e o mundo gira ao redor. É así. Eu non o digo por min. Había as que viñan sachando detrás para as beiras, pero había unha función que tiña a persona para a cual iban labrar e que era maravillosa, que era dar de comer. E a ese chamabanlle o amo e botabanlle cantigas. E nós hoxe queremos botarlle as cantigas ao noso amo doxe. O noso amo doxe, a música ao vivo, a todos os patrocinadores, a todos os socios, a toda a xente que colaborou e, sobre todo, a todo o público que disfruta de tanta música en galego. Moitísimas grazas. Ailá. Vivo noso amo doxe, que un caballero noble, pedinlle un vaso de viño, ai, pedinlle un deume nove. Vivo noso amo doxe, como son a regueifeira, quero pedir un aplauso para as pandereteiras. Vivo noso amo doxe, Dios non lo deixe vivir, que nos deu a liberdade, ai, para nos a divertir. Vivo noso amo doxe,
Cando acaben de tocar, subimos todos para a foto. Vivo noso amo doxe, que é un ramo de alegría, que nos puxo de comer, ai a gusto de señoría. Vivo noso amo doxe, eu xa digo e non o nego, para dar aquí o remate, viva a música en galego. ¡Aila! ¡Ay, que no hay que baile! ¡Sabor! Cuando estaba na illa de Cuba, unha negra de mi namorou, e amorosa sempre me dicía: non te vayas de Cuba español. Ay, no te vayas, no me dejes, No te vayas de Cuba español. se te marcha seu morro de pena, se te queda seu morro de amor, non te marches, dame teu cariño, tô morrendo por ti español. Xa non marcho, vida miña, no meu amor che darei. Ai, se ti me das teu cariño, eu na Cuba quedarei, porque na España non teño nen familia nen muller. Meu ben, quéreme con paixón, meu ben, dareiche o meu amor, e ti non te marches de aquí, que o amor que te teño será para ti, para ti, para ti. Para ti, para ti. Arriba que vamos. Cando estaba na illa de Cuba, unha negra de mi namorou, e amorosa sempre me dicía: non te vayas de Cuba español. Ay, no te vayas, Ay, no me dejes. no te vayas, no vayas, no te vayas. Se te marcha seu morro de pena, se te queda seu morro de amor, non te marches, dame o teu cariño, tô morrendo por ti español. Xa non marcho, vida miña, o meu amor che darei. Se ti me das teu cariño, eu na Cuba quedarei, porque na España non teño nen familia nen muller. Meu ben, quéreme con paixón, meu ben, dareiche o meu amor, e ti non te marches de aquí, que o amor que che teño Será para rematar, necesitamos palmas. Cha, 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 a zanfona, Manfredela. O acordeón, Chapapi. Bandeireta, Icía Kirk. Outra bandeireta, Igor Ángel Garou. Un servidor, Manuel Pardo. Non queremos olvidarnos dos presentadores Xisco Feijó, Raúl Lupe Blanco. Aplauso para eles. Gracias a todos os técnicos de son, de luces, de producción, en especial a noso técnico de son Roberto Ledesma. Fuerte aplauso. E agora axudádenos, di así, por favor, os se quedastes, decimos: ai la la la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la la la, ai la la. Como di, ai la la la. Canales Super Músicos, arriba. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, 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 la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, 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 la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, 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 la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, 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 la. Obrigado. Que suban os premiados para a foto. As premiadas para a foto, por favor, que poidan subir.
Moitas grazas ao resto.